En relación coa última sentenza do Pazo de Meirás, desde o Benega queremos facer algunhas consideracións. A primeira é que esta sentenza é inaceptable e unha labazada na cara de todas as persoas que levan décadas loitando pola memoria democrática e en contra da impunidade do franquismo. En segundo lugar, queremos decir que é intolerable que haxa que indemnizar a familia Franco despois de ter usado durante máis de 40 anos o Pazo de Meirás para o seu beneficio. A familia Franco estivo de ocupa no Pazo de Meirás durante décadas usando para o seu proveito un ben que é de todos os galegos e galegas. Se alguén ten que indemnizar o pobo galego é xustamente a familia Franco e non ao revés. E nesta situación é intolerable e sorprendente que o goberno do PSOE, o goberno do señor Sánchez, anuncie que non vai recurrir unha sentencia que branquea o franquismo. Indemnizar os Franco é un branqueo do franquismo e unha humillación para calquera demócrata. Os galegos e galegas non temos que pagar dúas veces por ese pazo e, desde logo, esta situación parécenos intolerable desde un punto de vista democrático. Por eso lle pedimos ao goberno de Sánchez que rectifique e que dea instruccións para que a Avogacía do Estado presente un recurso contra unha sentenza que é intolerable e que repugnaría a calquera demócrata porque significa un branqueo do franquismo. Unha sentencia que propón indemnizar os Franco por ter ocupados durante décadas o Pazo de Meirás. E, desde logo, se eu fora presidenta da Xunta, daría instruccións para que o goberno galego recurrira esta sentenza que é vergoñenta e inasumível.